maternar proxectos persoais e profesionais, relacións familiares, de amizade, de parella e de traballo, e incluso a nós mesmas. Maternarme a min mesma é o reto que estou asumindo dende fai uns anos. Coidarme, atenderme, acompañarme e darme o que necesito para non endosarlle ás demais persoas a responsabilidade e a expectativa de facerme feliz. Por suposto que é unha xeira moi ardua e que non sempre o consigo ao 100%, mas aquí estou, aprendendo a maternarme. Todas temos clara a teoría sobre como se debería ser nai, sobre o que nos faltou na nosa crianza e sobre o que reprochamos á nosa propia mai. Pero esquecemos que unha mai non é un ser celestial, perfecto, elevado e con superpoderes que vive exclusivamente por e para a crianza da prole.